Xa que me chamou, vou ler un poema. Vou aproveitar para ler o meu testamento, porque hai aquí moitas persoas e así teño atención para ler o meu testamento. Na horta detrás da miña casa hai unha merra, nalgúns sitios chamanlle merros masculino, pero na miña zona chamanse femenino. Son as merras. E é moi curiosa, fala comigo ou eu con ela, teño ese don. Non o descubrín ata hai poucos anos, pero desde que o descubrín levo falando moito con ela. E convenceume para que eu testase a favor dela. Entón vai: Todo da merra. "Eu son o último vestixio da miña estirpe", dixo unha merra. "Xa me deu tres avisos." Subiuse ao pexegueiro, a ponda do meio. "Escreve os teus desexos antes de parar o tempo. Reparte o mundo, reparte aquilo ao que xa despertences." "Onde? Onde podo eu achar tan grande pergamiño? Onde, sen segar as almas todas dos carballos?" "Escreve no ar, solta libres as palabras. Tu falas e eu vou movendo o vento que as leva. Olla, para min, o xardín e o pexegueiro." Disculpas, deuse Manuel a cabeza. "Para min o xardín e o pexegueiro. Iso é doado, amiga vestido preto. Mas a quen deixar o peso do meu silencio? A quen o recanto da terra que non pisei? A quen os segredos que me contou o mar? A quen as caricias das ervas do rigueiro? A quen as pegadas que me leran na neve? A quen os suspiros do loureiro? Os retratos da montaña na xanela? A quen o Deus do que eu descreo? A quen? A quen? Dime a quen. A min. Eu son quen fica. Quen te siga é estranxeiro. Meu mundo, da merda. Anda, pule, escreve. Escreve, liberto."